Lles falo, as familias da comunidade educativa do CPI Os Dices de Rois siguen pechados nas dependencias do Concello de Rois e convén lembrar que están ali dende o pasado 7 de abril. Señorita Ben, na súa última comparecencia nesta comisión hai uns días, eu rematei a miña intervención pedíndolle a vostede, por favor, que atendera a petición da comunidade educativa do CPI Os Dices de Rois. E hoxe volvo a facelo de novo. Por favor, atendan esa petición xusta e razoada. Nós sabemos perfectamente, señorita Ben, que o servicio de transporte escolar é un dos servicios fundamentais para garantir o acceso á educación. E está considerado xuntamente co outro servicio básico complementario de comedor como un servicio totalmente imprescindible para garantir o citado dereito. Dito iso, señorita Ben, quero decirlle que o Grupo Socialista recibiu hai unhas semanas unha serie de queixas, con todo o luxo de detalles, en relación ao horario do CPI Os Dices de Rois. Unha comunidade educativa que leva anos, e vostede sábeo, reivindicando sin éxito a posta en marcha dun horario máis racional, máis xusto e que cumpla coa legalidade, que non é un tema menor, señor Oitavén. Nese centro, señor Oitavén, implantouse un novo horario en 1999, cando deixou de ser un colexio de XB e pasou a ser un CPI. Un novo horario consultado daquela co conxunto da comunidade educativa e que estaba moi condicionado polo transporte escolar compartido con outros centros da súa zona de influencia. Esa situación trouxo como consecuencia, señor Oitavén, un horario que co paso dos anos resultou ser un auténtico despropósito e que poderíamos brevemente resumir no seguinte. Clases de duración inferior ao mínimo exixido pola lei. Recreos máis curtos do mínimo estipulado, que non haxa marxe para que rapaces e rapazas que teñen que ir a comer a casa dispoñan do tempo suficiente para facelo, producindo como consecuencia unha saturación no servicio do comedor do centro. E o máis grave de todo, señor Oitavén, que o alumnado da ESO ten 50 minutos de clase menos a semana, dos que contempla a normativa en vigor. E hai que decir que durante todo este tempo a comunidade educativa do CPI dos Dices de Rois intentou modificar o horario para adaptalo á legalidade e conseguir unha situación máis racional para estudiantes e familias que ten producido como consecuencia inmediata que as familias teñan enormes dificultades para conciliar as vidas laborais e familiares. Unha situación que ten levado ás familias a un profundo estado de cabreo por non sentirse atendidas polas autoridades educativas. O Grupo Socialista entende, pois, que é necesario buscar unha solución xusta e razoable a unha problemática que vense arrastrando dende hai moitos anos, señor Oitavén, e vostede o sabe o ben. Non se trata de confrontar por confrontar, trátase de atopar solucións aos problemas que plantexan os cidadáns e as cidadás. Eu estive hai uns días tamén ali, visitando en persoa as familias que se atopaban pechadas nas instalacións do Concello de Rois, para coñecer de primeira man as reivindicacións que plantexaban. Pasei ali con eles 2 horas. Eu creo honestamente que esa é a función que temos que desenvolver os deputados e deputadas deste Parlamento e tamén, dito sexa de paso, a dos diferentes responsables da propia Consellería de Educación. E iso é tamén o que deberían ter feito, ao meu humilde modo de ver, dende o primeiro momento tanto o alcalde de Rois como o xefe territorial de Educación da Coruña. Todos nós temos a obriga de facer de altavoces das cuestións que nos plantexa a cidadanía. E hoxe, se cabe máis que nunca, dado o estado de malestar no que se atopa. Saber escoitar, señor Oitavén, a cidadanía e tela en conta, sempre que sexa posible, é unha obriga moral para calquer gobernante comprometido coa súa función. Se queremos, en serio, recuperar o prestixio da política e dos políticos, señor Oitavén. Conseguir un sistema educativo xusto e equitativo é unha cuestión de principios e de valores para os socialistas. E tamén sei que non está moi de moda falar de ideoloxía nunha época como a actual, na que a ideoloxía política permanece con frecuencia interesadamente oculta. E sí, señor Oitavén, son moitas as cuestións que miden, digo moitas veces neste Parlamento, a equidade dun bo sistema educativo. Un sistema equitativo se garante que os nenos e nenas de familias humildes teñan as mesmas oportunidades formativas e nas mesmas condicións que os nenos e nenas de familias de clases acomodadas. Un sistema equitativo se garante que nin un só neno ou nena vai a clases sen libros e material escolar. Un sistema é tamén equitativo se hai unha política xusta de becas. Un sistema educativo e equitativo se non permite a enorme fenda digital existente entre uns centros e outros e non permite que, mentre hai centros cómodamente instalados no século XXI, teñamos outros que aínda están no século XX. E tamén un sistema educativo e equitativo e xusto se garante que os nenos e nenas que o necesiten contan cun servicio de transporte escolar que garanta uns horarios xustos, racionais e legais, señor Oitavén. E sei perfectamente que hai unha normativa sobre o servicio de transporte escolar, pero tamén sei, e por iso está hoxe vostede neste Parlamento, que hai que gobernar escoitando con atención o que nos están a decir os cidadáns e as cidadás, neste caso do Concello de Rois, que hai que ser capaces de gobernar con certa flexibilidade e buscando respostas ante peticións razoadas e razonables que nos chegan dos cidadáns. Esta petición do CPI dos Dices de Rois creo honestamente, señor Oitavén, que é unha delas.
Señor Oitabén, non olvide tampouco que esta petición conta cun apoio amplamente maioritario entre as familias de Rois, a pesares de que tamén se lles intentou dividir. A política está necesitada hoxe máis que nunca de legitimidade. E que mellor que para conseguilo que saber atender as peticións xustas que nos chegan dende a sociedade civil. A nosa petición é moi clara, señor Oitabén. Pídolle encarecidamente que a atendan. Non o fagan nin por min nin polo Grupo Socialista. Fágano polas familias e polos alumnos e alumnas da comunidade educativa do CPI Os Dices de Rois, que levan anos pedindo unha solución xusta á súa problemática. E por iso lle pregunto textualmente. Ten pensado a Consellería de Educación agora sí escoitar e atender as reivindicacións da comunidade educativa do CPI Os Dices de Rois? Considera razonable a Consellería de Educación o horario do CPI Os Dices de Rois? E, ademais, considera que é legal o horario do CPI Os Dices de Rois? Señor Oitabén, agardo unha resposta positiva e non olvide que as familias do CPI Os Dices de Rois están vendo esta sesión parlamentaria. Eu creo que é o momento, é verdade que é un tema que leva moitos anos, creo que é o momento de atendelo. Moitas gracias. Gracias, señor do Casal. En turno de resposta ten a palabra o señor secretario xeral. Gracias, presidente. Bo días a todas e a todos. Para comezar, gustaríame dicir que, como noutros casos similares, a pretensión da Consellería